Vamos con a imaxe que, bueno, pois nos vai congratular aquí a todos. Non sei se o sabes. Sí que a sei, bueno, sí que o sabes. pero ímola a ver, porque a ver a quen lle pedimos hoxe que nos fale do partido. Aí está. É que me andaba vacilando, cámara. el dicíame, ti saluda a cámara, eu saudaba a cámara e ti mira que liou. Para os que non se creen que estás traballando toda a tarde na radio. Sí. Aí estaba, co Paio Saco Racing. Veña, Rocío, que nos dis do partido? Pois un partido cun inicio trepidante. Aos 14 minutos o resultado era xa o que pechou o encontro, ese 2-1. Adiantouse o Paio Saco con ese gol de Popi, despois este gol magistral de Pablo Rei por toda a escadra, e pouco despois no minuto 14 un gol de Bilal en acción persoal. A verdade é que me gustou moitísimo o Paio Saco, é un equipo no que nunca destaca ningún nome individual, pero si sempre falamos moi ben do colectivo, do bo traballo que están facendo Juan Ribeiro e o seu equipo, e bueno, sorprendente a derrota do Racing que hoxe tiña dúas baixas importantes e que creo que ainda está en proceso de construción. Pois gañou o Paio Saco, este era un partido absolutamente histórico para unha vila como é Paio Saco, e aquí o que dicía Adrián, que non hai rival pequeno, porque un recén ascendido, por certo, coñeces ben o adestrador do Paio Saco. Sí. Foi segundo adestrador na túa